Para min escribir, ademais do meu oficio, do meu mester, tamén algo biolóxico, é como o respirar. Veño de publicar, de parir, digamos, un libro que se chama Corpo Aberto. Digo isto de parir porque coido que na división que facía Unamuno entre escritores vivíparos e ovíparos, pois eu síntome máis próximo ao vivíparo, no sentido de que cada libro é unha experiencia biográfica, non? Este libro para min era necesario, da Corpo Aberto, a amarse da resposta que teña no público, da viaxe que teña cos lectores, co pobo lector, non? Era necesario tamén persoalmente, porque como unha especie de balance de contas, de fin de viaxe, ou polo menos dunha etapa, non, no que o xornalismo literario. Quería construir con esas follas caídas, con esas follas de outono, construir un relato, non, que tivera, que expresara non só o xeito de comentar os acontecementos, senón tamén de algún xeito expresar a miña ollada, o meu xeito de ver o mundo, non? Ben, agora estou a traballar, estou xa noutro hemisferio, traballar nunha novela nova e nun libro de poemas que vai levar por título A desaparición da neve. Está bastante adiantado. Tratarei tamén, ou penso que vai ser unha especie algo diferente, non? Sempre soñas con que aquilo que escribes pois vai ser unha planta nova, unha especie nova, non? Na biodiversidade pois tan rica que temos, non? Da poética galega. O importante para min de todas formas é o propio proceso da escrita, que é no que estou agora, non? Estar aí dentro, nese universo onde está a desaparecer a neve.